Por segundo ano consecutivo, Ribeira volverá a coller unha proba de media maratón. A cita deportiva presentada esta mañá na Casa Consistorial terá lugar o próximo 3 de xuño e será valedeira ademais para o Campeonato Galego da especialidade nas categorías absoluta, júnior, promesa e veteráns. Terá 21 km de percorrido, con saída no Porto de Aguiño e liña de meta en Ribeira. Pouquiños cambios así que reseñar con respecto á primeira edición. E a saída será desde o Porto de Aguiño, igual ca pasada edición, e foi un pouquiño pois a carón do mar hasta aquí, hasta Ribeira, na que se darán dúas voltas á zona do paseo e máis á zona da calle peatonal que chamada pois aquí pois Rúa Galicia. Que conseguimos este ano e con un pouquiño máis de tempo conseguir sobrepasar ese límite que estivo o ano pasado en 350 participantes que chegaron á meta aproximadamente. Lembro que foi Pedro Nimo o campeón galego. Este ano pois temos que esperar un pouquiño porque nestas datas aínda falta un pouco de tempo para que pechen todas as inscripcións, tanto na parte popular como na parte federada. Neste evento hai que tamén resaltar o empeño que pon o propio Concello en habilitar a participación de todos aqueles corredores que non están federados e que ese día teñen a oportunidade de poder correr cos mellores atletas que temos en Galicia actualmente. As inscripcións xa poden formalizarse na página web carreirasgalegas.com. Hacer las inscripciones en la página Carreras Gallegas, carreirasgalegas.com, que es la página de la Federación Gallega que se dedica a las carreras en ruta, y para el Campeonato Gallego ya la plataforma que todos los clubes tenemos para poder hacer la inscripción. El precio hasta el 11 de abril, del 11 de abril al 24 de mayo es de 15 euros y a partir del 25 de mayo hasta el 30 de 18 euros. Dende a organización destacaron tamén a importancia desta proba que reunirá a destacados corredores a nivel galego, como é o caso de Pedro Nimo e Paula Mallobre, gañadores da última edición disputada.